Atendendo a unha denuncia dos propios veciños da zona, o BNG ven de facerse eco dun novo vertido de augas residuais no río Listres, nos Areiros. Segundo os nacionalistas, o foco do problema parece ser unha vez máis o aliviadoiro do tanque de tormentas existente no lugar. A vertedura que se produciu onte é de gran tamaño. Os veciños e veciñas tiñan bastante estupor ante unha vertedura de grandes dimensións porque o proxecto técnico desta infraestructura que debería eliminar a contaminación e os focos de vertedura que está causando todo o contrario, pois di que os aliviadoiros utilizaríanse nada máis que en casos de copiosas chuvias para evacuar o excedente de auga do sistema de depuración. Isto causou estupor porque estamos atravesando meses dunha seca importante e, polo tanto, non entendemos desde o bloque como unha infraestructura que debería eliminar os focos de contaminación está producindo esa contaminación, non? O BNG criticou a pasividade do Concello con este problema e as escasas solucións que se lles están a dar aos veciños afectados. Desde o BNG de Ribeira somos moi críticos coa actuación que está desenvolvendo este Concello. Vemos que hai un pasotismo total, hai unha pasividade para resolver este problema que é inaudita. O Concello de Ribeira nada máis que se compromete a ter unha xuntanza cada 3 meses onde vagamente explica que se está facendo nesta obra. Polo tanto, dende o Concello de Ribeira como dende a Aquaes non están facendo o traballo de transparencia e boa información cara aos veciños e veciñas que se merecen. A través dun escrito presentado no Concello, o BNG pídelle ao Goberno local que solicite a Augas de Galicia o informe realizado sobre esta vertedura e se ten pensado exixir algunha responsabilidade a quen corresponda por este suceso.